tarde nuevamente. Grazas por seguir aquí. Todo vos remata. Esta é a última parte destas xornadas, que está constituída por 3 presentacións. Na primeira delas houbo unha pequena mudanza no programa. Ademais de Gabriela Prego e Luz Zas, Mariña Area presenta tamén esta comunicación titulada Porque é para que un corpus de repertorios heteroglóxicos. Lembro-vos que tedes 20 minutos e ao final faremos unha rolda de preguntas. Graciñas. Bueno, moitas grazas. Escoitas, así? Estaba? No. Aquí, está, agora. Bueno, moitas grazas, María, e tamén grazas queremos, antes de iniciar a nosa presentación, dar as gracias ao equipo de Canal pola organización destas xornadas de converxencias que xa van acadando certa tradición e que nos permite de algún xeito recoñecer e tamén poñernos en común na facultade diferentes investigacións que se están levando a cabo por toda a comunidade universitaria. Isto é algo moi enriquecedor, case o mellor da vida universitaria realmente, non? Ben, a nosa presentación, a nosa exposición, tentará, neste breve tempo, dar resposta ás 2 preguntas que aparecen no título. Por unha parte, o porqué. Eu vou iniciar a presentación e vou explicar un pouco, moi brevemente, como dixen, que está detrás deste cambio de paradigma das prácticas monoglóxicas ás heteroglóxicas. A continuación, a miña compañeira Gabriela vai a presentar o corpus de repertorios heteroglóxicos de estudantes de secundaria e, sobre todo, vai a explicar de onde proceden os datos deste corpus. E, finalmente, Mariña vai, xa para rematar, vai a expoñer unhas reflexións de para que nos pode servir un corpus deste tipo. Imos a iniciar a presentación con un documento audiovisual que podería ser de calquera das aulas ou de moitas das aulas do ensino secundario nun instituto de Galiza. Neste en concreto está tomado en unha serie de actividades que fixemos nun centro do Concello de Arteixo, nun grupo de cuarto da ESO e unha clase de lingua galega. وساكنة في أرتيشو في السنترو. الجدود ديالي كيهضروا بالدارجة. Me llamo Mariam y yo falo marroquí, árabe, un poco de francés, un poco de español. O meu avó, que era do centro de Uruguai, falou un pouco de guaraní. O nome de Uruguai é guaraní e significa río de los pájaros pintados. Sou Maruá, falo español, galego e amazir. Meu nome é Antônio, tem 3 meses que eu estou morando na Espanha. Estou en España faz un año y medio. Me llamo Génesis Dugarte, soy de Venezuela, estoy aquí desde hace unos 3 años. Os avós, por parte da miña nai, naceron en Suiza, son de alí, pero mudaronse connosco para Galicia. Falan alemán, francés, italiano, español. Eu son Ángel Rodríguez, a miña familia é moi básica, todos saben falar galego e castelán, nada máis. Solo que por parte de pai todos son brudelañas, por parte de nais todos son de Ferrol. وساكنة في أرتيشو. Sí, pero bueno, creo que non é moi necesario que perdamos o tempo. Non, simplemente unha mostra para comprobar que nunha clase de galego como esta, en lugar de ser, digamos, de alumnado autóctono, que probablemente é bilingüe en 2 linguas, vemos moita máis diversidade. Era simplemente para ter aí unha mostra de que isto é así en moitas das aulas de secundaria. Simplemente era para isto, non?
Entón, bueno, o que encontramos na escola pois é un pouco tamén o que vemos na sociedade, non? Isto, pois, o que de algún xeito explica é que temos que facer, pois, na investigación, nas diferentes investigacións, desde diferentes perspectivas, atender os novos retos que nos depara o século XXI. Por unha parte, temos, e tense, pois, escrito moito sobre isto, desde o punto de vista da antropoloxía, xeografía humana, sociolingüística, lingüística, etc., da diversificación dos fenómenos migratorios e tamén do uso masivo, en que medida o uso masivo da internet e as novas tecnoloxías pois influen neste multilingüismo e logo veremos nas competencias pois dos estudantes. Isto pois dá lugar ao que o sociolingüista Berto Beck denomina superdiversidade, é dicir, que o que temos na actualidade son esos contextos novos, superdiversos, no que realmente están caracterizadas as prácticas por repertorios de comunicación híbridos e claro, aquí o que encontramos, o que imos encontrar probablemente son fenómenos de desigualdade social ligados ao multilingüismo. Aínda que, polo que estou dicindo, pois o máis frecuente da vida real é o multilingüismo, empregando diferentes repertorios, e cando falamos de diferentes repertorios, e antes aquí pois saíron exemplos desde a poética, pois digamos que estamos, referímonos e temos en conta moitos canais diferentes e un enfoque multimodal do que é a comunicación, textos escritos, repertorios orais, medios de comunicación audiovisuais, comunicación mediada polas tecnoloxías e outros, pois realmente na escola o que moitas veces comprobamos é que hai unha excesiva uniformidade. É dicir, hai como o que chamamos, ou posiblemente podemos englobar, dentro de unha ficción do monolingüismo ou do bilingüismo, ou sendo do bilingüismo engadindo linguas, aprendendo linguas, pero desde un enfoque moi monolingüe. E o que nos atopamos é que, en xeral, as linguas que están no seo da familia e que están noutros ámbitos, noutros espazos, na escola aparecen invisibilizadas. En moitas ocasións, o que fai isto é reproducir pois injustizas sociolingüísticas en prol de certos intereses neoliberais. O sea, cando falamos de intereses neoliberais, falamos do que está detrás do interese, de algún xeito, de que certas linguas pois ocupen un espazo que o mellor pois debían, ou de xeito máis natural, terían que ter ocupado outras linguas diferentes. Isto é o que está detrás, polo tanto, este multilingüismo que está tanto na sociedade como vimos na escola, o que está detrás de que estemos xustamente neste momento que hai este cambio de paradigma do monolingüismo ás prácticas plurilingües, porque xa sabemos que pasa cando estamos nunha situación multilingüe. Nunha situación de multilingüismo, as persoas falantes pois o que tentan desenvolven unha competencia plurilingüe, entón aí é cando xorden pois as prácticas híbridas, a hibridación e esas prácticas e esos repertorios heteroglóxicos. Polo tanto, nesta nova perspectiva, desde este enfoque multimodal, nestes últimos anos, pois hai unha serie de estudos que poñen unha énfase especial nos recursos heteroglóxicos. Estas prácticas, pois, teñen moitas designacións diferentes, non nos imos parar aquí no que hai detrás, nos marcos teóricos que hai detrás, simplemente temos aí pois un esquema onde realmente aparecen diferentes denominacións, termos que se teñen acuñado para referirse a esos repertorios plurilingües. Que pasa? Que, como dixen antes, pois o que atopamos cando afondamos un pouco nesos repertorios, nesas prácticas, pois encontramos, pois podemos decir, unha competencia plurilingüe que está asociada con certas linguas de prestixio, esas linguas de prestixio económico e social,
e porque a súa, digamos, a súa mercantilización cobra un alto valor simbólico na sociedade actual, e logo temos unha competencia plurilingüe que está conectada coas linguas da migración, que é pouco visible, está invisibilizada e ten pouco valor simbólico en termos de Bourdieu no mercado das linguas. Un pouco isto é que intentamos determinar que é o que está detrás destas cuestións. Que pasa en Galiza? Que é o que encontramos? Galiza é, digamos, un país, unha comunidade superdiversa emerxente. Bueno, non tan emerxente. O que aí temos unha serie de datos que están tomados dunha serie de enquisas que pasamos en diferentes centros, nas que temos, por exemplo, aquí en concreto, nesta nómina de linguas, no Concello de Arteixo, porque temos pasado a enquisa e sabemos que esas linguas que están aí, esa nómina que está aí de linguas, pois están presentes nun instituto de secundaria. Todas esas linguas, e probablemente, se hoxe facemos a enquisa, pois engadiríamos algunha lingua máis. Entón, en Galiza o que encontramos é unha comunidade na que, digamos, que estamos neste marco de superdiversidade, na que o que nos preguntamos é se realmente, se estamos neste marco de superdiversidade, polo tanto, de multilingüismo e multiculturalismo, pois realmente, e sabemos que isto é así polos datos que recollemos, as prácticas da mocidade son prácticas heteroglóxicas e híbridas. Agora, a nosa pregunta é en que medida esas prácticas heteroglóxicas tamén entran na escola, é dicir, se entran na escola, en que ámbitos da escola están presentes. Un pouco, agora Gabriela vai a falar diso, as nosas actividades, as tarefas que desenvolvemos nos centros van encamiñadas a que esas prácticas e tamén ese multilingüismo pois emerxa nos repertorios que os rapaces pois empregan en diferentes tarefas que van construindo na escola. Entón, agora... Ben, boa tarde. Entón, continuando a presentación neste marco, vou aquí poñerme un pouco máis cómoda, neste marco teórico e metodolóxico que acaba de amosar Luz, un dos nosos obxectivos é analizar en que medida os recursos comunicativos que forman parte destes repertorios heteroglóxicos se xestionan e se negocian na interacción cara a cara, como os mozos e as mozas os xestionan, os negocian, como forman parte e se reproducen nas prácticas comunicativas, non só orais, sino tamén escritas e multimodais, en que medida que valor simbólico e como se recolocan as variedades do español e as variedades do galego neste novo continuum que conforman estes novos repertorios heteroglóxicos. Entón, para isto, nestes anos, unha das actividades que estivemos a facer é elaborar un corpus, este corpus de repertorio heteroglóxicos de estudantes de secundaria no marco de diferentes proxectos de investigación e máis de máis sí, este corpus que é o que chamamos corpus cores. Os datos deste corpus proceden de unha etnografía participativa que para nós é moi importante e cuidamos moitísimo porque é a maneira que temos de obter datos ecolóxicos que son realmente os relevantes para poder facer análise nos termos que queremos facer. Entón, partimos da aula, en esa aula facemos unha etnografía participativa de xeito que os estudantes e os docentes de secundaria adotan o rol de co-investigadores con nós. Deste xeito non observamos o que ocorre na aula, senón que construímos xuntos unha comunidade epistémica entre iguales, diseñamos unha serie de actividades de investigación de conciencia metalingüística crítica que están baseadas nas biografías lingüísticas, onde non só eles reflexionan sobre as súas biografías lingüísticas,
senón tamén investigan as biografías lingüísticas das súas familias, dos seus veciños, baseadas na paisaxe lingüística. Entón, pois se investigan a paisaxe lingüística da súa contorna. Nos acompañamos nesa investigación participativa a través de formación, a través tamén pois de participar nesa recollida. Deste xeito, unha parte moi importante da nosa investigación é observar como observan, investigar como investigan, mirar a través da súa mirada, porque deste xeito nos podemos captar a perspectiva émica e así tamén analizar as ideoloxías lingüísticas que se moven nesta resignificación que se está dando dos recursos comunicativos na interacción destes repertorios heteroglóxicos. Neste proceso, pois entón, partimos da aula, pero exploramos outros espacios extraescolares nestas actividades. Os datos recollidos, por unha banda, recollidos por eles, pois están arquivados en dúas plataformas de investigación cidadá que elaboramos no marco do proxecto que temos no CESGA, unha para as paisaxes lingüísticas e outra para as biografías lingüísticas, onde queda pois arquivado así a súa participación no proxecto de forma pública, e todos esos datos pois están ao dispor da comunidade científica e da comunidade educativa. Desta maneira, pois por un lado, esta etnografía en participativa e en colabor per se constitúe un proceso de transformación, porque eles non son observados simplemente, sino que son teñen un rol de coinvestigadores central, dase un proceso aí tamén de empoderamento, ao mesmo tempo que empezan a descubrir o multilingüismo que está ao seu redor, empezan a descubrir as linguas que falan os seus compañeiros que non as coñecían, non sabían, descubren o millor que o seu bisavó foi migrante en Alemania e que sabe palabras en alemán, é dicir, algo que é descoñecido e o partillan, e ao mesmo tempo que vamos facendo todo este proceso, pois van dándose prácticas informais, prácticas formais, presentación nas aulas, grupos de discusión. Unha parte importante desas interaccións as gravamos de forma audiovisual e forman parte do corpus, e aí tamén recollemos datos relevantes para ver como mesturan, sobre todo rapaces de orixen marroquí, que xa con esa espontaneidade xa empezan a aflorar tamén de forma informal as mesturas de linguas. Aquí, nesta diapositiva, un pouco mostramos a formación, como partillamos coñecemento con eles, os resultados das súas pesquisas nas nosas plataformas. Como resultado de todo isto, obtemos unha gran variedade de datos que está buscada así de forma poliédrica, porque a nós o que nos interesa é ter datos dende diferentes puntos de vista, dende diferentes miradas, para, como decía, poder reconstruir, e ver como se xestiona esos novos contextos multilingües, como os mozos e as mozas os xestiona. Temos, por un lado, biografías lingüísticas, orais, escritas, as prácticas de paisaxe lingüístico. Temos tamén prácticas nas redes sociais. Temos un chat de WhatsApp que se chama Dudas Lingüísticas, que empezou como unha especie de acompañamento, onde con eles intercambiamos recomendacións para as actividades, pero despois algúns deles o empezaron a utilizar para interaccionar entre eles, e foi bastante interesante para nós, porque os rapaces de orixe marroquí amosaron como eran as súas prácticas letradas misturadas entre derilla, español e galego. Con todos estes novos datos, co-construímos novo coñecemento, plantexaronnos novas preguntas de investigación e deronnos recursos para diseñar novas ferramentas para ir a esa comunidade de práctica, para diseñar novos grupos de discusión, para diseñar entrevistas dirixidas, e tamén unha enquisa sociolingüística cuantitativa que xa falou agora a luz dela e que a implementamos xa en 3 centros.
Parte desos datos, os orais, os escritos e os multimodais, os estamos a procesar neste corpus en cores. Vou a coller a chuleta para que non me quede nada pendiente de como estamos... como se poden recuperar os datos. Aquí están os textos, tanto os manuscritos, as interaccións orais, estarán as multimodais. Podemos aquí obter datos de estudantes entre 11 e 19 anos. O corpus ofrece tanto o rexistro sonoro como a transcripción ortográfica. No caso dos manuscritos, a transcripción podemos recuperar a imaxe do manuscrito, que a veces son debuxos ou árbores coas linguas ou redaccións. O corpus permite consultas simples ou combinadas en función de diferentes variables. A provincia, ata agora, só estivemos en localidades de 3 provincias. O sexo, o rango de idade, a orixe, ou sea, a nacionalidade dos rapaces, o curso, o tipo de contexto, si é dentro da aula, fora da aula, e despois tamén temos os subtipos, si é planificado, formal e informal. Tamén temos un apartado de forma que podemos buscar fragmentos onde se combinan diferentes linguas. Por exemplo, podemos poñer árabe e galego. En que momentos, en que fragmentos do corpus aparecen esas dúas linguas, ou español e galego. Estas búsquedas podémoslas facer ou só nos manuscritos, ou só no oral, ou só no multimedia, ou combinando os tres. Tamén estamos agora etiquetando, ademais dos propios códigos que ten cada participante na súa interacción, estamos etiquetando uns identificadores globais, de xeito que un participante que ao mellor estivo en diferentes anos, en diferentes contextos, podemos rastrexalo por todo o corpus. Isto nos parece bastante interesante para estudos de caso, non? Este tipo de cousas. Entón, pois agora estamos neste momento. Temos procesadas 33 horas orais polo de agora, 150 escritas, e hai 2 ou 3 semanas que Mariña, que é unha bolseira de cuarto, deronlle unha bolsa para participar con nós. Ademais destes, un inciso só, ademais destes datos, estamos agora planificando a próxima etnografía, que no segundo cuatrimestre, que vai ser a través de roleplay e de teatralización, que está preparando pois unha compañeira de equipo que é especialista nestes temas, que é María José Camaño Rojo, que tamén é unha das investigadoras da nosa equipa. E Mariña incorporouse coa súa bolsa. Estamos pois formándoa para o que as transcripcións, as cabeceiras. Entón xa fixo un paseo por todo o corpus e está aquí con nós nesta presentación porque é como un aire fresco que ela, dende a súa perspectiva, non? Entre dentro e fora, pois a reflexión que lle merece, non? O que lle provoca este traballo que agora está a facer con nós, non, Mariña? Sí. Sí. Ben, pois boa tarde. Obrigada, antes de máis, nomeadamente a Luz e a Gabriela por me confiaren aquí a palabra, que como estudante de grau é toda unha honra, non? Efectivamente, eu aterrei aí relativamente pouco no proxecto. Está a ser unha viaxe moi edificante, moi constructiva, precisamente porque me fai focar en determinados pontos que antes quizáis non repararía, non? E así, pois, ampliar o meu coñecemento. E é dende esta amplitude de perspectiva que eu podo facer unhas humildes reflexións. Primeiro, unha aplicación práctica, non? Pensando nun posible futuro profesional na docencia ou no corpo docente actual, penso que se abre aquí un soporte onde estas persoas, estes docentes poden inspirarse en novas técnicas e estrategias para rachar con ese monolingüismo ficticio
e por tanto con esas injustizas sociolingüísticas, por tanto construir unha educación, por tanto unha sociedade máis lingüísticamente inclusiva, non? Despois, como estamos nunhas xornadas de oralidade, penso que tamén é unha maneira de revalorizarmos o estudo da lingua no seu uso real, no seu uso espontáneo, porque estamos a ver, por tanto, no seu uso oral, non? Estamos a ver que aí onde están emerxendo esas prácticas híbridas e heteroglóxicas, por tanto, os valores, ideoloxías que a elas están asociados, non? Entón, esa maneira de estudar a lingua de maneira intrínseca e non dende a lingua como produto, que ten o seu soporte na norma, non? É importante para outras aplicacións, mas non para dende esta perspectiva, non? E despois, como estudante de galego, de lingua e literatura galegas, por tanto, levo en min unha responsabilidade de deitar sempre unha ollada crítica cara ao papel que xoga esta lingua en todo o que fago. Pois, neste caso, penso que se abre un contexto novo e interesante para a lingua, porque se ten estudado moito esta lingua como lingua de migración, como lingua afectada por ese deslocamento, mas non como receitora doutras linguas, nas que, precisamente, ademais, coas que partilla unha situación lingüística parella, moi similar, de minorización, de silenciamento, e penso que é importante, máis do que estudala tanto isolada ou en confronto co español, ter a oportunidade de espellarse nesas linguas. Unha última idea, por favor. Remato. Entón, con todo isto, a reflexión final a que chego e a que chegamos outro día tamén xuntas nun café, que é moi interesante, pois, e lanzo o aire, pois se despois alguén quixer respondela no turno de debate, onde, tendo en conta esta situación, sobre todo de minorización das linguas, onde é que remata a personalidade e a identidade dunha lingua e onde comeza a súa hibridación, non? Segue a facer sentido falarmos de linguas como aquel concepto do século XIX que xorde como un estado ou nación, ou debemos pasar xa a resignificala, a redefinila como repertorio, non? Esta saída, temos moito que gañar con isto, mas tamén moito que perder atendendo a esta situación. Bueno, obrigada e por mí máis nada. Moitas grazas. Ben, imos dar agora a palabra Damos agora a palabra a Montserrat Recalde e Victoria Vázquez, que van facer unha presentación titulada A metalingüística da oralidade, o caso do español de Galicia, que entronca moi ben coa situación de plurilingüismo que acabamos de ver, que acaban de expor as colegas. Lembro que na fin da sesión poderemos ter unha rolda de preguntas, de intervencións e comentarios. Entón, se xa estades, para xilizalo todo. Grazas, María. Bueno, moitas grazas tamén aos organizadores destas xornadas, en especial a Alejandra Ulla, que estivo aquí ao pé do canón, que nos deu a posibilidade de coñecer algunhas das outras investigacións tamén que se fan na facultade e de traballos do alumnado tamén. Ben, esta presentación vaise estructurar
Como segue, primeiro falarei do concepto de inseguridade lingüística tal como deseñou William Labov, como concebiu William Labov, logo do sistema de obtención de actitudes lingüísticas utilizando este método. No apartado 3 presentaremos a nosa investigación que se fixo no marco do estudo do español como lingua oral en Galicia tamén, vendo resultados tanto cuantitativos como cualitativos do corpus. Victoria falará posteriormente da reflexión metodolóxica que nos xorde pola aplicación deste test de inseguridade lingüística precisamente, e despois dos resultados dunha nova aplicación do test, modificando algunhas cousas que críamos problemáticas e da ampliación do noso estudo. Por que nos interesa estudar as actitudes lingüísticas? Bueno, pois eu contestaría que teñen un interés intrínseco, non fora delas, porque son crenzas, opinións, valores que teñen os falantes sobre as súas variedades lingüísticas ou as variedades alleas. Eso ten un valor en sí mesmo, pero para alén diso, pois Labov, por exemplo, consideraba que as actitudes lingüísticas son o piar fundamental sobre o que basear unha comunidade lingüística, máis que os usos lingüísticos, o feito de que os falantes compartan unhas actitudes semellantes cara ás variedades lingüísticas, non? Entón, as actitudes permiten tamén entender como se producen as relacións intergrupais dentro das comunidades de fala e como son esas dinámicas que se establecen nas comunidades lingüísticas. A parte, as actitudes están subxacentes á formación dos estereotipos sociais e xogan un papel importante no cambio lingüístico e, á súa vez, pois os estereotipos sociais actúan como categorizadores do outro, dos outros grupos humanos e son, polo tanto, potencialmente estigmatizantes. Os falantes, ademais, adoitan ter conciencia das diferencias de prestixio entre variedades lingüísticas, aínda que ás veces non saben ben en que formas residen cales son esas formas prestixiosas ou que é o que identifica a norma culta ou o estándar ou falar ben do que non é falar ben, pero si teñen a conciencia de existencia desa norma superior, pretendidamente superior, tenen moi interiorizado ese modelo de referencia normativa. E que é a inseguridade lingüística, tal como a concebiu Labov? Pois el considera que hai unha presión da norma de prestixio sobre as crenzas e actitudes lingüísticas dos falantes que, paradoxalmente, actúa de dúas formas diferentes, como aparentemente antagónicas. Unha é a tendencia que teñen os falantes, ou que temos os falantes, de sobreestimar as formas correctas do propio uso, é dicir, creemos que usamos formas correctas entrecomillado, enténdaseme, o sea, refírome ao estándar ou o que consideramos a lingua modélica, que é un constructo social tamén, cultural e político. Pois temos esa tendencia a pensar que as usamos con máis frecuencia do que realmente usamos despois cando observamos as grabacións, o uso real, e logo hai unha tendencia a calificar as variantes que consideramos propias como incorrectas. A primeira delas, Labov descubriuna aplicando un test de autoavaliación que é unha técnica de medición directa que observa as discrepancias que hai entre o uso real das variantes lingüísticas, neste caso fonéticas, que era o que ele estudaba, e o uso autopercibido, o uso real e autopercibido. E, en segundo lugar, a segunda tendencia que descubriu mediante a aplicación do test de inseguridade, pois mide a inseguridade lingüística dos falantes ao contrastar as variantes que creen usar coas que consideran correctas. A maior discrepancia nestes dous factores, máis alta é a inseguridade lingüística.
Aparte, Labov decía que este test demostraba a inseguridade lingüística da clase media baixa, non? Porque o patrón de corrección da clase media baixa non era interno á súa clase, senón que era externo, estaba nos usos da clase media alta e da clase alta. Como se obtivemos nos os datos ou como aplicamos o test de inseguridade lingüística? Pois aplicámoslo a un corpus, a unha mostra de falantes de español de Galicia que está estratificada por nivel de estudos, idade, con igual cotas, idénticas cotas de homes e mulleres, un total de 54 entrevistados. Aplicámosles unha entrevista semidirixida que foi gravada e transcrita e posteriormente o son e o texto foron aliñados. Está no proxecto Eslora, que pertence na páxina do Grupo de Gramática do Español. E despois destas grabacións aplicamos un cuestionario sociolingüístico con preguntas de usos e actitudes, que é unha medición directa das actitudes, e finalmente un test de inseguridade lingüística que non aplicamos a todos os falantes entrevistados por razóns que logo Victoria expoñerá, polos problemas que xenera precisamente ese test. No test de inseguridade presentábanse pares de construccións que eran aparentemente equivalentes. Labov contrastaba variables fonéticas, pero non nos contrastamos variables morfosintácticas, polo tanto, sempre cabe algún tipo de diferencia pragmática ou semántica entre elas. Non podemos establecer unha equivalencia de significado como se pode establecer nas variables fonéticas. Entón, isto xa é un problema en sí, non? Pero unha destas formas representa unha construcción que se considera normativa ou propia do español estándar e outra estructura coa que se contrasta ou expresión que se atribúe á influencia do galego. Como seleccionamos estas estructuras? Pois a través da bibliografía que hai sobre o español de Galicia, desde ese estudo do ano 27 de Cotarelo ata os máis recentes que se publicaron xa no século XXI. Pedimosles aos entrevistados que os entrevistadores, ou as entrevistadoras neste caso, pedíanlles que das dúas estructuras seleccionasen cal delas querían usar, era un uso autopercibido, e despois que seleccionasen a que considerasen correcta. Segundo Labov, se o uso que o falante declara que é correcto discrepa do uso que declara ter, pois isto é un indicio dunha elevada inseguridade lingüística. E, como xa dixen, identificaba unha maior inseguridade na clase media baixa. Logo veremos os resultados nosos. Aquí están algunhas mostras deses pares de estructuras que utilizamos. Foron 18 en total, pero aquí non as incluímos todas por razóns de tempo. Pois son pares como alquilou unha película, pero resultou que ya la viéramos todos, frente a alquilou unha película, pero resultou que ya la habíamos visto todos. Entón, o falante tiña que elexir cal cría que usa el ou ela e cal consideraba correcta. Ou me dixeron que preguntaste por mí frente a me dixeron que preguntaras por mí. Todos los domingos vamos a jugar al fútbol frente a vamos jugar, ou, algunha perífrasis tamén con dar máis participio fronte a outras formas consideradas máis canónicas do español, máis propios do español estándar, etc. Labov tamén di que aqueles falantes que se senten máis inseguros son os que teñen un modelo de corrección fora que alleo á variedade propia, non un modelo externo ou imposto desde fora. No noso caso, tivemos un índice de inseguridade medio dun 4,13 puntos nunha escala de 0 a 18, non? Pero, curiosamente, o que nos atopamos é que
canto maior é o estatus dos falantes, máis inseguros se senten, máis inseguridade lingüística senten, ao revés do que lle pasou a Labov. Estes son os sociolectos entrevistados, o azul son os falantes de estudos primarios, o vermello de estudos secundarios e o verde de estudos superiores, de estudos universitarios. Como vemos, é unha pauta increscendo, non? Máis inseguros canto máis nivel de estudos. Despois tamén descubrimos que o índice de inseguridade é distinto dependendo das construccións das que se trate. Como vemos, no ítem 6, número 6, é onde o pico está máis alto, non? O pico de inseguridade, que é o contraste entre os tempos simples e compostos. Hoy no he salido de casa en todo el día frente a no salir de casa en todo el día. Ese é o que xenera máis inseguridade. Logo, outro que tamén xenera bastante inseguridade é o 12, que a estructura no daba llegado frente a no conseguía llegar, que sería a variante estándar, ou o número 2, o ítem 2, que a estructura me dijeron que preguntaste por mí frente a que preguntaras por mí. Logo hai outras que foron caracterizadas como estructuras moi propias do español de Galicia, pero que aquí apenas teñen apenas crean inseguridade, non? Pois unha delas era pois a forma de ir a frente a ir máis infinitivo. Ben, frente a estes resultados cuantitativos, como nosotros gravamos, a medida que os aplicábamos, gravamos os test de inseguridade lingüística, pois isto xerou un discurso metalingüístico moi rico e do que extraemos moitos datos actitudinais e de crenzas sobre as linguas, sobre o uso alleo, sobre a norma, etc. Entón, temos aquí algúns exemplos de como unha entrevistada que ten un índice de inseguridade cuantitativo moi alto, sen embargo, no seu discurso metalingüístico se mostra moi segura. Está completamente segura de que a variedade lingüística que fala non é a correcta, de que o modelo de corrección é exterior ao seu, ou da súa comunidade, e tamén está bastante segura de que do valor que ten a súa variedade de fala como índice de identidade comunitaria, etc. E do prestixio encuberto que ten, non? Podemos deducilo polas súas declaracións. Por exemplo, fronte ao par, que bien lo pasamos aquel verano, fronte a que bien lo pasáramos aquel verano, ela contesta, sí, yo uso pasáramos, sí, eso siempre. Pon que está bien la primera, es decir, que bien lo pasamos. Las cosas no te son nunca tan sencillas como crees o no son nunca tan sencillas como crees. E contesta ela, usamos en Galicia bastante el no te son. En Galicia, no yo, en Galicia. Es decir, ela recoñece a existencia dunha variedade como etnolingüística do castelán propia da comunidade. Posiblemente sea la segunda la que esté bien, sen o dativo ético. Aquela non usa. Mis padres echaron mucho tiempo en Alemania o mis padres estuvieron mucho tiempo en Alemania. No, yo la primera, echaron mucho tiempo en Alemania. Hai que atender a risas tamén, non? Porque cada vez que os falantes recoñecían usar unha que era incorrecta, xeraba risas ou algún tipo. Eso é interesante tamén como desde o punto de vista metalingüístico. Que significan esas risas? No, yo la primera. O sea, que ya ves que soy gallega hasta el tuétano, a pesar de que hablo castellano. Pero, bueno, estoy muy orgullosa de ello. La correcta, la segunda. É dicir, sabe que non fala a lingua correcta, pero eso non lle crea a ela ningún tipo de como de crise identitaria, nin nada, senón o contrario, non? Entón, como interpretamos estes resultados? Pois que creemos que o test de inseguridade lingüística, o contrastar os resultados cuantitativos fronte aos cualitativos, pode reflectir
tamén unha dimensión regional da inseguridade, pero non individual. É dicir, hai unha conciencia de que o español de Galicia, que non existe, son moitos españoles de Galicia, pero si existe o constructo, igual que existe o constructo do español correcto ou do español estándar. Pois o español de Galicia é distinto ao español pois estándar, o español, o castellano central, etc. Entón, esta é unha visión que teñen os falantes inducida pola existencia dun estereotipo non sobre o español de Galicia, desa variedade estereotipada. E o uso destas variantes alleas ao estándar, como vimos por esta informante, pois convértese tamén nun índice de pertenza grupal a unha comunidade de fala. Eses comentarios metalingüísticos dela translocen pois a existencia dese prestixio encuberto que ten o español de Galicia, que agora tamén serve como símbolo identitario xunto co galego. Non é só o galego xa o índice de identidade comunitaria, sino un español que ten rasgos que se consideran propios do galego. E, bueno, hai que ter en conta, entón, a discrepancia que emerxe entre o índice, a inseguridade lingüística que se mide cuantitativamente e cualitativamente, porque se consideraba que a maior inseguridade cuantitativamente, maior probabilidade de cambio lingüístico, pero, bueno, os datos, como agora vai a indicar Victoria, isto merece unha reflexión como máis calmada. Poste aquí. Brevemente, por favor, porque... Bueno, cando pasamos este test formando parte da construción do Corpus Eslora, nos moi pronto vimos que realmente a práctica do propio test reforzaba a ideoloxía da lingua estándar, non? Porque estábamos preguntando, seguindo un pouco as directrices de la voz, pola creencia sobre a corrección, non? A creencia do uso, pero a creencia sobre a corrección. De maneira que realmente os falantes tiñan aí un marco adecuado, falando de novo de marcos, para considerar que a súa variante, ou reforzar a idea de que a súa variante, a variante que usaban, está estigmatizada, non? Ten menos valor. E, de feito, temos bastantes declaracións, non sei se ve aí ben, eu non o vexo moi ben aquí, pero, bueno, simplemente vou pasar que se vexa o máis chamativo, non? Unha declaración dunha das informantes ante unha pregunta deste tipo, que vedes a cantidade de expresións relacionadas coa súa, un pouco, avergonzamento, vergoña ante a propia fala, ¿no? No sé si es correcta, yo lo que te estaba comentando antes es que mira, a veces, aunque digas las cosas mal, estás tan acostumbrada a decirlas mal, que aunque pasa a veces, y sobre todo ahora, fíjate, hay cosas que me llaman muchísimo la atención porque me suena fatal, y yo después quedo con la duda y digo, pero ¿qué dije? Porque me suena, debí de decirlo, pero fatal, porque hasta a mí misma me suena horroroso, ¿no? Esa especie de flagelación, ¿no?, que os falantes activan á vista das nosas preguntas realmente. Entón, eso por un lado. Por outro lado, tamén comprobamos, como xa avanzou Monse, que a propia aplicación do test provocaba uns efectos de violencia simbólica, sobre todo en certo tipo de falantes sobre todo de estudos primarios, algúns medios, falantes de idade, de certa idade, que se ven enfrontados a unha situación na que eles son examinados, se sinten examinados, por moito que nós non tuveramos esa intención, non? Tamén porque os entrevistadores serán moitas veces xente, moitos serán novos, que viñan do mundo académico, estudantes ou graduados ou profesores, que éramos, todos fomos entrevistadores. Entón, ao comprobar eso, que tamén o podemos ver aquí nunha mostra,
con un falante, unha muller de estudios medios, ante unha pregunta, o que di ela, que tengo que decir a esa pregunta? ¿Cuál crees que es correcta de las dos? ¿Y cuál crees que utilizas? ¿Qué utilizarías? Es que yo depende, o sea, dúbidas, silencios, hombre, yo ahí en esa oración haría, o sea, en fin. Se sinten perdidos e nos démonos conta, evidentemente, de que con algúns falantes, non con todos, obviamente, pero pasaba isto, e decidimos deixar de pasar o test nun momento dado. Entón, apenas temos respostas de falantes de estudios primarios, porque poucos o chegaron a facer. Ben, isto fixémolo cando elaboramos o corpus terminou o 2015, seguimos traballando cos materiais que tiñamos, porque realmente están gravados. Estas grabacións dos cuestionarios non forman parte do corpus que está accesible en internet. O que está accesible en internet son conversas e entrevistas. Todo o que temos de cuestionarios e TIL non está accesible. Entón, o curso pasado, Monse e eu decidimos darlle unha volta ao tema, cambiar de informantes, utilizar os nosos estudantes, facelo con eles, dunha materia de análise do discurso e facer unha proba piloto adaptando un pouco o test. O que fixemos foi utilizar, neste caso, secuencias tomadas dos usos reais que xa tiñamos registradas no noso corpus, é dicir, non inventadas, eliminamos, por certo, bastantes pares que non tiñamos documentados porque probablemente son moi pouco productivos no español, pensamos, no español falado en Galicia hoxe en día. Fixemos unha actividade nas clases prácticas por parellas, cada un gravaba o compañeiro, non vou entrar en detalles porque estamos fatal de tempo, pero algo parecido, pero máis natural, obviamente, porque xa eran textos extraídos directamente das entrevistas. Tamén gravamos, evidentemente, para poder logo traballar cos estudantes o seu propio discurso metalingüístico, que era o que nos interesaba, máis que o dato cuantitativo en sí. Logo tamén lles pedimos, non todos o fixeron, que cubriran na aula virtual un cuestionario que abrimos con datos sociolingüísticos, porque cruzar eses datos é fundamental tamén para valorar certas condicións. Aí tedes algo parecido ao que mostrou Monse antes. Non me vou parar nos exemplos, moitos están centrados en formas verbais, perífrasis, hai algún dativo ético e tal. Si, se podemos concluir ou abreviar moito ata o fin. Bueno. Sinto. A ver, pois... É que a primeira parte... Nas respostas, vou poñer só os exemplos realmente, porque creo que pode ser o máis a estas horas. Nas respostas vimos bastantes contidos interesantes relacionados co discurso metalingüístico, fundamentalmente. Argumentos, por exemplo, que fundamentan certos usos e certas actitudes. A influencia do galego se relaciona coa incorrección dunha forma estereotipada. O feito de que poño aí simplemente os pares, tengo ido frente a ido, cale a que considero correcta, ou incluso preguntando sobre estándar, sempre a que non é ou non se pode relacionar cunha influencia do galego. Eso ocurre, en moitos casos, e quizá non é o máis relevante, porque un pouco é esperable, pero o que vimos tamén é que ese estereotipo alcanza a hipercorrección, porque cando se lles presentaban pares do tipo este que temos aquí, número 3, en octavo de GB habíamos ido a Navarra a esquiar con los compañeros de clase e los profesores. Eso foi o que formulou tal cual o informante. Nos creamos o par, fuimos para ver que pasaba e o que responde, por exemplo, un dos estudantes, por influencia outra vez del gallego suele usar la B, o sea, recoñece o seu uso, la correcta e la estándar sería la A, é dicir, se xeraliza, o mismo outros alumnos, decían, yo creo que la gente usaría más el tiempo compuesto en España en general, evidentemente en este contexto non é
non é así, non é o uso máis xeral. O mesmo temos con este outro exemplo dun informante, un varón, que decía: mi difunto hermano creo que en su vida no ha leído, decía él, no ha leído un libro, nos puxemos o par, no leyó, decía él, no ha leído más de 2 libros, pero era 9 años mayor que yo y con 17 años se hizo socio del club del Círculo de Lectores y compraba libros para mí, o sea, él no los ha leído en su vida. E os nosos alumnos, estudantes, decían: A é máis correcta porque el español debería usar tiempos compuestos, non? Entón, ese é un estereotipo que tamén está moi xeralizado. En terceiro lugar, bueno, tamén vimos algo que domina no discurso metalingüístico é a desconfianza no uso propio espontáneo. Unha inseguridade que se remedia, según o discurso dos informantes, coa reflexión. Entón, din como, de maneira natural, usa B, leyó. No, era o mesmo exemplo de antes. Pero se o pensa e é consciente, usa unha forma que non sería común noutras variedades. ¿No? Los verbos compuestos o non los uso o me cuesta mucho pensar que los tengo que utilizar. O mesmo con esta interesante tamén porque aí se ve como o discurso moitas veces en sí mesmo nos trae as presuposicións dos falantes, aínda que eles non, digamos, queiran. ¿No? Por exemplo, aquí di, yo uso la B, me he ido a tomar cañas, ¿no? Dice. Yo uso la B claramente, muy pocas veces me confundo y digo tengo ido. No. En parte creo que es porque no tengo tanta influencia del gallego, aunque lo hablo y cada vez más, pero no. Creo que correctas son las dos, claro. Entón, aí choca, se contradía a idea de me confundo e ambas son correctas, non? Entón, todo este tipo de presuposicións que se asumen no discurso son relevantes para a nosa análise, ou non lo parece? Victoria, disculpa, non temos máis tempo. Sinto. Chegamos entón ás conclusións directamente. Os exemplos son moi bonitos, pero peor para vos. Que xa vai máis de media hora. A ver, espera. Bueno, nada, o que nos vimos con esta proba é que os resultados son congruentes, en certa maneira, co que tiñamos anteriormente do TIL do corpus, que os cuestionarios, se se gravan, claro, pode ser un instrumento útil para o estudio da percepción do propio uso, que hai que seguir traballando na discrepancia entre crenzas e uso efectivo, crenzas de uso e uso efectivo, porque, bueno, non poden poñer os exemplos, pero iso tamén é moi interesante, ver como se contradí a crenza co propio uso, a crenza de uso co propio uso no mesmo minuto do discurso. E, bueno, non insisto no que xa dixo Monse sobre as actitudes. Bueno, o caso é que nos necesitamos, evidentemente, se queremos continuar con esta liña de traballo, ampliar o noso estudo e incorporar a outros participantes. Entón, o primeiro que fixemos, estemos en probas, pero, bueno, xa está aberto, se tedes curiosidade, hai que facerlle algún retoque, bueno, pero está funcionando perfectamente. Un cuestionario en liña sobre a autopercepción do uso por estudantes de ESO e bachiller, que se pode calquera o pode usar, quedan os datos grabados, son anónimos, se complementa con un pequeno cuestionario sociolingüístico que se fai en internet. O que pasa é que o vamos facer en colaboración con profesoras de ensino medio. Entón, aí vamos ter, bueno, acotados tamén as respostas, porque isto se complementa con outros traballos que aínda temos en proxecto para estudar estas actitudes dentro das aulas de ESO e bachiller, dentro do marco do proxecto que temos actualmente financiado, a base de focus group e algunha outra forma de obtención de datos. Bueno, nada, disculpade por non ter acotado ben o tempo da exposición, o tempo disponible. Gracias. Muchas gracias.
Damos paso, entón, á última presentación de hoxe, que pecha esta xornada sobre oralidade. Ben, temos entón a Xaquín Loredo, Gabino Vázquez e María López, que van facer unha presentación titulada A evolución da competencia oral en galego e castelán en Galicia ao remate da educación secundaria obrigatoria. Pido vos tamén, aínda que parece que non vale de moito, que tentedes axustar vos os 20 minutos, de acordo, para non dilatar máis a sesión. Grazas. Bueno, moitas grazas ao vicedecanato por deixarnos participar aquí nestas jornadas sobre a oralidade. Eu levo moito tempo desexando aquí participar na Facultade de Filoloxía, porque aínda non o fixen. A maiores que lle teño certo respeto como psicólogo vir aquí a Filoloxía. Tamén como filólogo, como psicólogo e neofalante, ademais para falar sobre a avaliación das competencias orais. Neste traballo queríamos abordar o que é a evolución das competencias orais ao final do ensino secundario, en concreto de cuarto da ESO, especialmente utilizando dos traballos, un realizado na recolleita de datos en 2018-2019, pero bueno, case en 2019, e outro realizado en 2009. Antes de todo iso, quería poñer algo de contexto sobre unha serie de datos creo que ben coñecidos por todos, sobre o que é o proceso de sustitución que se vai producindo no galego polo castelán ao largo do transcurso dos anos. O sea, se mirades pa gráfica, vedes o ano de nacemento, a medida que vai transcurrindo o ano de nacemento, o que é o uso habitual da lingua galega vai descendendo progresivamente. Pero, sen embargo, produces unha situación que é paradoxal, que a medida que vai baixando e producíndose esta, por dicirlo de alguna forma, en la que, tendo en conta as poñenzas anteriores, habería que reformular un pouco que é esa contraposición galego-castelán, o que se produce paradoxalmente é que a medida que vai desplazándose o galego polo castelán, a medida que vai transcurrindo o tempo, prodúcese ao mesmo tempo o que é un aumento das competencias, especialmente das competencias lectoescritas. Concretando, máis que un aumento das competencias, un aumento da percepción por parte das persoas desas competencias. Cando ante unha pregunta, e estou falando de datos cuantitativos e de cuantitativos xenéricos, o sea, do punto de vista máis de unha mostra de toda Galicia e dun dato xeral, cando se pregunta directamente a xente que valore a súa competencia, en concreto en galego neste caso, o que valora a xente é que ao largo do tempo considera que as súas competencias orais son relativamente boas, non varían relativamente co transcurso do tempo, anda que, sen embargo, o que son as destrezas lectoescritas sí que van aumentando co transcurso dos anos, co transcurso do período histórico. Eso, evidentemente, ten que ver moito a introducción do galego na escola, que ten unha trascendencia fundamental no que é nas destrezas lectoescritas. Quero poñer como punto de partida para o que é a miña exposición máis de corte cuantitativo, máis de corte máis xenérico, que despois os meus compañeiros, no caso do Gabino, darálle unha volta, porque eu falarei unha valoración do que son os números, ou seja, falarei de números e de como se pode interpretar ese número de forma directa. Pero o meu compañeiro o que mirará é
vale, esas valoracións desa serie de números igual pódense facer de formas diferentes. Igual a valoración non é tan fixa e a valoración está suxeita a susceptibilidade. E pode utilizarse según o criterio no que se basea na persoa para facer a valoración. Despois, María, a miña compañeira, aquí no relatorio que fará expoñemos os números, Gabino fai esa valoración sobre a susceptibilidade das avaliacións e María falará máis ben centrándose no que son as implicacións pedagóxicas. Entón, aquí ao punto de partida, neste caso, queríamos coñecer no que, como nos centramos na evaluación das competencias da mocidade ao final do ensino secundaria, partimos en realidade, que se lle pide a xente, que se lle pide aos rapaces dentro do punto de vista da lei que despois se foi desenvolvendo en sucesivos decretos ao alumnado. O alumnado que se lle pide en realidade é que acade, que debía coñecer un nivel de igualdade de condicións ás dúas linguas, galego e castelán. Acudindo ao relatorio anterior, eso tamén é como partir dentro dun concepto máis ben de carácter máis monolingüe, o sea, tomar as linguas por separado e non mirar as súas posibles interaccións entre elas, sino partir máis dun concepto máis plurilingüe. A partir de aí vou expoñer iso que falaba antes, os datos utilizados que para esta comparación e evolución dos datos entre 2009 e 2019, que solamente vou a recoller un par deles, non me vou a estender moito máis porque non dá tempo, e porque quero solamente utilizar eses dous datos quizáis para non meter moito dato cuantitativo que pode difuminar moito o que é o objetivo xeral de todo isto. Entón, para as avaliacións orais que utilizamos foi unha avaliación utilizada en 2009, que foi unha avaliación referida ao cuarto da ESO, fixose unha avaliación non solamente do que son as destrezas orais, tamén se fixo das destrezas escritas, e esa mesma avaliación replicouse con modificacións en 2018-2019, pero esas modificacións foron as modificacións que se tomaron de 2009 vendo que problemas surdiron daquela, que tipo de cousas se poderían mellorar daquela evaluación que tivo as súas complicacións, porque en realidade para unha evaluación deste tipo tiñamos moi poucos referentes en Galicia. Despois, outro dos problemas cos que nos atopamos para o que é a avaliación oral é que a avaliación oral para levala a cabo exige de moito tempo e moito talento. Entón, a mostra tivo que ser moito máis restringida, por exemplo, que o que son as avaliacións da expresión escrita. Por exemplo, a avaliación da expresión escrita, en algún caso, en 2009, chegaron, despois da depuración de datos, casi chegaron ás 1.000 persoas. Na segunda evaluación xa podemos restringilo e chegaron ás 600. Pero no caso da evaluación oral tivemos que facer unha submostra de todo iso e co problema que pode ter iso para o que é a súa extensión e a súa validación e a súa fiabilidade para toda a comunidade galega de cuarto da ESO, porque estábamos falando en 2009 de 184, en 2019 de 264. Pero, eso sí, esas muestras estaban estratificadas por lo que é proporcionalmente por lugar de residencia, a titularidade de centro e polo sexo, xénero. Despois de realizar as modificacións para poder facer as adaptacións, para poder facer as comparacións entre estas dúas mostras, obtivemos un indicador xeral que para a evaluación oral estaba baseado en o procedimento así con trazos moi breves,
consistía no seguinte, facíase unha selección aleatoria en clase, despois había un avalador onde se lle presentaba un estímulo sobre, neste caso era un corto, os rapaces tiñan que explicar a súa opinión sobre ese corto, sobre o desenvolvemento, e despois, a posteriori, as avaliadoras íanlle facendo alguna que outra pregunta para que os rapaces se poran esflayando, porque claro, os rapaces tamén como falaba na exposición anterior, algunhas veces nunha situación que poden considerar como avaliativa, costalle traballo o que a exposición. Entón, o que facían os avaliadores, avaliadoras neste caso, eran facilitar esa exposición. Eso despois gravouse e unha serie de expertos externos adxudicáronlle unha serie de putacións baseados nunha serie de subcriterios que veremos despois. Os avaliadores para poder contrastar os seus criterios, o que se fixo foi fiabilizalo ante a mar. Primeiro se lle pasaba unha serie de mostra de avaliación oral a un avaliador e despois repetías esa mesma avaliación con outra serie de avaliadores. Mirábase se existían discrepancias na forma de avaliar o non para despois poder asustar e optimizar esa serie de criterios. Bueno, en definitiva, o indicador xeral de competencias, sin mirar as subcompetencias, indicaba que en realidade non existían diferencias significativas no que as competencias orais en español. Entre 2009 e 2019, nesas dúas xeracións de mozos, o que eran os mozos que podíamos chamar millennial e os centennials, entre eles dous, non existían diferencias significativas. En la que aí besades que hai alguna diferencia en porcentaxe, eso non é unha diferencia significativa, non se pode aplicar que existira. En cambio, en galego, sí. En cambio, en galego sí que atopamos un descenso significativo no que é nas competencias xerais e orais. Sempre partindo de que aí vedes unha diferenza e un retroceso nas competencias, porque tedes que partir de que, en xeral, as competencias non están por debaixo do punto medio. En realidad, estamos, ainda que a impresión é de que é un retroceso, pero o punto 50 é a base. E todo por aí, en realidad, estamos falando unhas competencias que, como despois explicará Gabino, adxudicámoslle a denominación de aceptable. Que? No. Despois, o que se viu é... Bueno, pasei-me o tempo, non? Así, para acurtar tamén un pouco, outra das cousas que vimos para poñer en relación a importancia de non valorar as linguas por separado no alumnado é a cuestión do perfil. A iso centrámonos nos datos de 2019. O que vimos é que atopamos uns rapaces que teñen en realidade podense considerar, despois da aplicación dunha proba estadística, que son semellantes no que son as súas competencias en galego-castelán. Teñen ese perfil e podense considerar tal. Un perfil que en realidade, dentro do que é a variación, en realidade é algo mayoritario fronte ao que poderemos chamar a outro perfil que son bilingües preferentemente en castelán. Persoas que en realidade teñen competencias altas en castelán, pero que as competencias en galego non son tan altas. De feito, hai unha porcentaxe dentro dese perfil, o que vedes con a porcentaxe de 40 no círculo, hai un perfil que un tercio deles se pode considerar que teñen unhas competencias deficitarias, incluso en galego. Do outro lado, podedes ver como os bilingües galego-castelán
manteñen as súas competencias nas dúas linguas, sen embargo, no que son os bilingües preferentes en castelán, teñen unhas competencias maiores en castelán e menores en galego. Bueno, eu nesta parte o que quería era facer un pouco quixemos facer unha reflexión sobre como valorar os resultados que obtivemos máis no último traballo, no 2019, que nesta visión evolutiva. E tamén un pouco a raíz dunha pequena polémica, por así decir, que houve cando se publicaron os datos, se falou de que, bueno, que aínda que existen uns perfis diferenciados de falantes, en xeral podemos falar en Galicia dunha poboación maioritariamente bilingüe e cunhas competencias que se tildaron no seu momento de aceptables en ambas as dúas linguas, na maioría dos casos. Que sucede? Que a aceptabilidade é a condición de aceptable é unha condición bastante relativa que pode responder ao prisma dende o que esteamos analizando nese momento. Entón, máis que para traer unhas conclusións ou algo así, para traer unhas especias para o uns ingredientes un pouco para a discusión, pensamos de onde podemos sacar outras ópticas para valorar estes datos. Entón, pensamos no profesorado dos centros educativos, que ao final os equipos docentes son a xente que ten a responsabilidade depois deste desenvolvemento de competencias, dende o sistema educativo, digamos. E ademais adoitan ser dos que teñen unha visión, ou a nosa experiencia de campo que nos din que son unhas das persoas que teñen unha visión máis crítica ou escéptica sobre a situación das competencias do alumnado e, dende logo, sobre a súa evolución. Entón, a propósito desta oportunidade que nos destes aquí, fixemos un pequeno repaso dos corpus máis recentes que teñamos de entrevistas ao profesorado para ver que se trataba, que se falaba sobre as competencias e como enfocaban. E nós o que vimos é que a valoración das competencias que fai o profesorado bascula sobre dúas dimensións que se teñen en conta. Unha, que estamos a entender por competencias en cada momento, que ás veces é algo que non se fai de maneira consciente, pero pola maneira da que se están expresando ves que, ao mellor, nunha mesma conversación están entendendo cousas diferentes por competencias en cada momento. E, por outro lado, os obxectivos para con esas competencias que temos. Entón, voume explicar un poquinho máis. O primeiro criterio que atoparíamos sería cando falamos das competencias dende un punto de vista funcional ou comunicativo, referíndonos estritamente á capacidade de entender e de facernos entender nunha lingua, que se aplica moito, como se falara despois, ás linguas estranxeiras, ese concepto que é o que está máis recollido no marco legislativo, digamos, tanto no marco galego, como no marco español, como no europeo. Este é o criterio onde que se construe a nosa avaliación fundamentalmente, que, vou ser moi breve porque estamos curtos de tempo, pero bueno, vou ler o parágrafo no que se explica con que concepción de competencia traballamos nós. A concepción de competencia de comunicación lingüística e, en consecuencia da súa avaliación, debe orientarse polo disposto nos currículos do nivel educativo correspondente e complementariamente polo marco común europeo de referencia para as linguas, polos niveis de referencia, xa que logo a avaliación da competencia deberá fundamentalmente comprobar a capacidade do alumnado para resolver en tarefas comunicativas en diferentes ámbitos utilizando as linguas de forma correcta, adecuada e eficaz. Este é, resumidamente, o concepto de competencias co que se traballou nesta avaliación, polo seu carácter avaliativo en resposta a un modelo educativo, a un proxecto legislativo, etc., pareceunos que era o máis axeitado de acordo aos obxectivos. En este sentido, sí que vemos que o profesorado coincide bastante, se non explícitamente, de maneira implícita, con que as competencias son aceptables, porque o profesorado, cando desenvolve as súas materias, dando por feito que os están entendendo cando se están falando, non como faría, por exemplo, un profesor dunha lingua estranxeira ou dunha lingua descoñecida, non? Por outro lado, aquí sí que podríamos apuntar, a propósito da evolución, que sí se detecta igualmente, a pesar de que se dan por feitas, que se podrían considerar aceptables, e así o demostran na forma na que plantexan ou formulan o seu traballo como docentes, si acusan unha reducción, sobre todo na oralidade, que é no que nos ocupa agora, sobre todo vencellada a unha menor familiaridade do alumnado cada vez fora do ámbito educativo. Entón, ainda que as competencias escritas poidan estar avanzando por esa escolarización e
existe o peso da escola está se volvendo moito maior no desenvolvemento das competencias, entón hai un nivel de base menor, podría haber un descenso. Así é todo, séguese comprendendo, síguense desenvolvendo. E por outro lado tamén a presenza de alumnado foráneo, desta diversidade de que estamos falando agora, que tamén afecta, sí que se poden dar casos de non comprensibilidade que ata o mellor non hai tanto tempo non eran tan representativos. Un segundo caso sería o criterio académico ou de calidade lingüística, que é un criterio máis ben, bueno, si, vou a curtar porque senón non lle vai quedar tempo a María. Falaría sobre o criterio de calidade, o criterio académico, que sería o criterio de que un profesor ou unha profesora busca da súa tarefa, que busca que é o que el espera de ese alumnado. Tamén se tratou, é un criterio de calidade, por qué? Pois porque podemos decir, por exemplo, aquí María, que é unha escritora de renome, ou eu, que son un escritor afeccionado, digamos, ou por motivo do traballo, os dous daríamos a máxima puntuación probablemente no caso da intercomprensibilidade nese manexo. Agora, nun nivel cualitativo os nosos textos son diferentes, non? E un profesor ou unha profesora intenta que o alumnado adquira unha serie de competencias que van máis aló de facerse entender, etc. Neste caso, nós tamén o traballamos dende a avaliación, porque houve ítems nos que se traballou ca coherencia dos textos, ca riqueza léxica, con factores máis deste tipo, máis de calidade textual, e o que resultou é que non eran, como se di, discriminatorios, non discriminaban entre linguas, é dicir, eran, en xeral, bastante baixos entre as dúas linguas no caso das escritas, regulares no caso das orais para ambas as dúas linguas. Si se correspondería entón con esa visión do profesorado moitas veces de que non son quen de facer que o alumnado teña lectura comprensiva, redacción de textos, En último caso estaría o criterio sociolingüístico, que vai máis aló destes aspectos máis formais e funcionais e utilitarios da lingua e ten máis que ver con temas de comportamento, con temas atitudinais, etc. Entón, aquí eu plantexaba a pregunta de poderían os londinenses considerarse satisfeitos cunha competencia en inglés aceptable? Non, pois ao redor desa pregunta, e moitas veces cando falas con profesorado, en esos termos, sobre todo o profesorado que se sinte aludido pola temática e coa situación sociolingüística, a situación da lingua galega, moitas veces é dende o punto de vista de onde o que enfocan. Entón, aí sí que é onde se empeza a falar desa catástrofe que presenta o profesorado moitas veces. Que sucede? Que dende este punto de vista, xa baixo este criterio, por rematar a miña parte, é difícil asumir unhas competencias que estean por debaixo das plenas competencias, é dicir, se ti estás situado aí, o punto mínimo son as plenas competencias, por debaixo todo comeza a ser máis ben problemático. Desculpa, María, se podes concluir xa? Vale, cantos minutos me das? Pois un par, porque... Vale, moi ben. Entón, non vou nin desculparme pola máscara e pola vosa seguridade. A min correspondeme falar das implicacións para o ensino. Hai que dicir que esta avaliación da competencia bilingüe responde en realidade a un imperativo legal. A propia lei, o propio marco educativo establecía, xa que se fixa como obxectivo que ao final da educación obrigatoria xa unha competencia plena nas dúas linguas ambientais, digamos que está implícito a necesidade de avalialas para poder ver que se dá cumprimento. Cando eu me impliquei neste proxecto da man de Bieito Silva Valdivia, el fixera esa avaliación en 2009. Agora queríamos ver que pasaba 10 anos despois, xustamente porque levábamos unha década co decreto 79/2010 do plurilingüismo. Por iso tamén sería necesario avaliar non só as competencias bilingües, sabemos que temos pendente a avaliación das competencias plurilingües, de ver que está pasando tamén coa competencia nas linguas estranxeiras para ver se o modelo se sustenta. En todo caso, o que aquí nos ocupa e desde logo a nosa perspectiva é a que atañe a competencia no galego. Remítome os datos que presentou Xaquín Louredo, a caída neses 10 anos de aplicación do decreto no ensino, unha caída notable nas competencias en galego que van da man, das competencias orais que van da man tamén da caída no uso, como sabemos. Entón, o que queda claro é que o perfil cunha competencia bilingüe máis equilibrada é a do galego falante inicial. E isto lévanos a considerar que temos que facer coas linguas no ensino. Non só en aspectos metodolóxicos, que son os que están máis na man do profesorado, tamén en aspectos organizativos, que son os que exixen o marco de regulación.
Desde logo, en aspectos metodolóxicos está o TIL, non como o test de inseguridade lingüística, senón ese TIL, o tratamento integrado de linguas, que nesta facultade, a semana pasada, nas xornadas de lingua galega para o profesorado, expuxo moi ben Sofía Rama Lourenzo. Hai unha liña cunha vía de formación nos centros de formación do profesorado dun tratamento integrado de linguas, tal como se concibe nese IES de Rianxo, que é modélico neste sentido, e que comeza no galego e remata sempre no galego. É dicir, toma as tipoloxías lingüísticas, pero as instruccións, a aprendizaxe comeza no galego, trabállase nas distintas linguas e a tarefa final integradora é o galego. O que non podemos perder de vista é que o galego é a lingua propia. Quizáis o que estamos pagando é que a aplicación do concepto de competencia, e a isto aludían Gabino e tamén Xaquín, aplicamos un concepto de competencia que emana do Marco Común Europeo de Referencia para as Linguas, que mide moito a eficacia comunicativa. A eficacia comunicativa é un criterio suficiente, sen dúbida, para medir a competencia nas linguas estranxeiras, pero non é o criterio para a lingua de identidade, a lingua de desenvolvemento do pensamento. Podemos entender que non basta só con ser eficaces na comunicación. A lingua é moito máis, é a ferramenta de construción do pensamento. Non hai que irse a teorías deterministas para saber que hai esa interdependencia e que a riqueza léxica, a capacidade de profundidade e complexidade nas estruturas sintácticas leva aparellada unha capacidade tamén, digamos, de desenvolvemento intelectual. Por tanto, non podemos aplicar criterios ou nocións de competencia igual en lingua estranxeira, nas linguas ambientais e moito menos na lingua propia, desde a que necesariamente temos que construir a competencia plurilingüe. Tua brevidade. Ben, non estamos fora do tempo previsto. Sen dúbida foi. Moi ben, pois se alguén ten algunha pregunta, algún comentario, algunha crítica para a moderadora. Moitas grazas. Son Xosé Carlos Añón. Fixen unha especie de pequena crítica ao informe que fixo a Academia, Xaquín Loredo xa sabe. Moitas grazas tamén doi aquí personalmente pola súa resposta. Simplemente, como temos moi pouco tempo, o resumo que quería facer da miña opinión é que neste informe da Academia ponse unha conclusión moi relativa entre a competencia do alumnado entre galego e castelán, que é un pouco mellor, parece ser ao final a conclusión moi xenérica en castelán, pero que é bastante aceptable nas dúas linguas, tanto no que se disose na competencia oral como na escrita. Eu non estou no mundo académico, nin do ensino, pero dende fora, ao mellor teño outra visión. Creo que a conclusión dende fora é que iso só pode responder a un escenario ficticio. A realidade é que o galego ten, penso eu, na miña opinión, unha chea de eivos, de castelanismo, sobre todo, que fan que non se poda medir da mesma maneira, pero de ninguna maneira o galego co castelán. Oxalá os problemas do galego ou as cuestións do galego fosen as que expuseron antes Vitoria e Montserrat, que para o galego iso sería unha maravilla, ter só esos problemas. Ten eses multiplicados por 10 ou por 100, basicamente polos castelanismos que ten. Entón, o que quero dicir é que deberíanse revisar un pouco, penso eu, as metodoloxías destes traballos para que coincidisen un pouco máis, creo, ca realidade. Moitas grazas. Moitas grazas. Non sei se algún dos... Se alguén quere responder. Hola, boas. Bueno, perdón primeiro por non contestar aínda o teu correo, xa che comentara que ia contestar.
Estiven lendo, bueno, xa che comentara que estiven lendo o teu informe sobre o da avaliación de competencias, o de 2019. Sí que é verdade que podemos considerar que ese tipo de investigación pode ter algunhas eivas, algúns defectos, algunhas cousas a mellorar ou non. Despois ten a cuestión de que evidentemente hai unha serie de valoracións que se fan sobre as diferentes destrezas realizadas por expertos, e iso trasladase a números, e o problema é cando construes un discurso sobre todos eses números. É como vamos a adjudicarlle, que o que falaba Gabino nesta exposición, é cando trasladas de eses números e adjudicas, pois un 7 pode considerarse que é unha competencia así ou asá, ou que un 6 podese considerar que ten defectos ou non, pero os resultados foron eses, foron os que nos extraíron, que eso pode ser que a metodoloxía que está considerada, que a mostra oral, por exemplo, igual debería ou podería ou debería facerse con un tamaño algo maior, pero eu penso que coa mostra que teñamos, non polo número, como comentaba na miña exposición, sino, por exemplo, pola cantidade de centros que participaron nesa exposición, que foron máis de 20 centros e todos redistribuídos por toda Galicia. Sobre as opinións, hai outro aspecto que é da complexidade das decisións, porque, por exemplo, a alusión aos castelanismos en ocasións, xustamente os galegofalantes iniciais e os galegofalantes máis espontáneos son os que teñen máis castelanismos que outros que fan un uso moi normativo, porque xustamente non falan a lingua. Entón, cando a falan, están con ese autocontrol máis académico. Entón, houve unha serie de toma de decisións e mesmo de asimetrías das que houve discusión que eu participei. Por exemplo, na cuestión do modelo fonético. Aí tivemos que tomar decisións que consideramos unha boa fonética galega e que consideramos unha boa fonética no castelán. Claro, eu, por exemplo, opinei que non se pode penalizar na valoración do castelán dunha persoa en Galicia que teña unha base fonética do galego, porque entón imos cara a un modelo, pero pola contra, na lingua propia. Si é normal pedir que haxa, por exemplo, a presenza dos fonemas propios do galego, ou seja, non pode xulgar da mesma maneira a lingua propia, pero pola contra no castelán vas penalizar, e o mesmo, como facer con iso? Co tema dos castelanismos, evidentemente tes que penalizalos, pero ao mesmo tempo, ás veces tes un modelo de lingua moi bo, espontáneo, en fin, é complexo. Pero eu creo que se en algo nos equivocamos no deseño do estudo, o mellor tivo que ver coa noción de competencia e con asumir demasiado esa noción de competencia que emana do marco común europeo de referencia para as linguas e que está máis pensado para linguas estranxeiras e para romper con ese modelo antigo de o falante nativo como modelo ideal e falar de competencias, pero claro, para a lingua propia esa noción, a eficacia comunicativa non basta. Aí concordo. Grazas. Algúnha cousa máis, moi rapidamente? Non temos máis comentarios. Eu teño unha pregunta moi rápida de sí ou non para as que fixeron a primeira presentación. Está o corpus xa disponible de acceso ao público? Non, ainda está en proceso. De acordo, suficiente. Estamos analizando, reetiquetando cousas e se alguén este interesado en traballar en algún dos aspectos, nos lo solicita, temos un formulario no propio corpus, que o corpus está público, aínda que non está accesible, hai un formulario, se se nos solicita, en función de para que, pois podemos lle dar acceso. Moitas grazas. Tamén unha pregunta de sí ou non para Montse e Victoria.
este traballo que estades a desenvolver de crenzas e actitudes que comezou o curso pasado cos estudantes de análise do discurso, cos estudantes do grado, ides continuar por esa vía ou agora vai cambiar e vais enfocar nos estudantes do ensino secundario? Bueno, o dos estudantes de ensino secundario estaba xa previsto no proxecto que temos concedido desde na convocatoria de 2020, o sea que eso está xa en marcha. Había de traballar cos nosos estudantes de análise do discurso nesta zona, pois tamén, evidentemente, porque é un tema que pensamos que é interesante e é relevante, sí, claro, continuaremos, claro. Gracias, María. O cuestionario tamén a disposición pública, de feito, Xa estaba aí a está. referencia por se queredes cubrir. Sí, a verdad que sí, que se queredes... Bueno, sí que tamén, pode cubrilo todo o mundo pode cubrilo, claro. No. Sí. Ben, está a dicir Gabriela que pode tamén todo o mundo participar. Biografías lingüísticas. Pois que sí que están abertas, se podedes participar nas de biografías lingüísticas que se etiquetan, xeolocalizan, e nas de paisaxe lingüísticas tamén podedes participar. Ben, se non temos ningunha pregunta máis, por favor, non. Dou por concluída esta sesión, pido disculpas polo atraso. Quero concluir finalmente agradecendo tamén a Alejandra Ulla todo o traballo de coordinación e de corrección de nomes que fixo durante todo este proceso e por permitirnos compartir, como xa outros dixeron, as nosas investigacións e compartir tamén proxectos de áreas tan diversas. Moitas grazas a todos. Foime así solicitado como decano transmitir rapidísimamente, estamos obviamente fora de tempo, dúas ou tres cousas rápidas que me parecen relevantes. A primeira é agradecer, naturalmente, agradecer aos sufridas compañeira e compañeiro do Servimap que sempre nos acompañan o seu traballo e lembrar que este traballo despois vai estar disponible, isto está grabado e despois pode continuarse por outra vía, e agradecer tamén a todas as intervencións que houbo na súa concisión e comprometerme, por si algunha persoa quere ou algún grupo, terá todo o noso apoio se se quere montar unhas xornadas específicas sobre algún asunto que con moito gusto faremos. Tamén quería, de xustiza, agradecer a todas as persoas que participaron desde as difíciles tarefas e exemplares de moderación até organización de todo tipo, o traballo particularmente tamén de Alejandra nesta coordenación, e sí que me interesa, como decano, pero sobre todo como membro da universidade, eu non puden asistir onte a toda a sesión, onte sí, e hoxe só a última hora por outras cousas. O seguinte, eu síntome emocionado por facer parte desta comunidade. Desde alá cima, vese verdadeiramente unha facultade viva que comparte, e máis alá do que contamos nas aulas, nos congresos, etc., mesmo esta escenografía, este estar aquí neste escenario, de verdade que impresiona ver como estamos compartillando criterios, discutindo, etc. E é unha auténtica maravilla. E eu penso, en fin, síntome así tamén, pois moi conmovido por facer parte desta comunidade, e penso que podemos compartillar esta emoción e este orgullo. Aquí podría dicir orgullo e satisfacción, claro, pero deixámoslo aquí nisto porque vale a pena pensar nisto. Estaba preocupada xente da organización, bueno, quanto público haberá, a ver se somos 5 e tal. Cada vez somos máis, e somos máis as persoas que compartíamos isto. Pianos e va lontano, devagar iremos lonxe. E este é
unha actividade que eu penso que é marcante para a facultade, admirada por outros sectores da universidade, quero tamén indicárvolo. Cando alguén, eu andaba co libro, este é o libro deste ano, digamos, do que foi a volta da traducción con varias das persoas que interviñeron. Xa estou imaginando o libro con estes contributos para o próximo ano. E é verdade que a xente, por aí fora, está agradecendo, comprando o libro, lendo o que estamos facendo e tamén con este sentimento compartido, que eu quero compartillar con vosco e agradecer. E non roubo máis de tempo a todas e todos vos, excepto para agradecer como sempre. Vale, obrigado.